A boa sorte de Olivia. Viu alguén os meus pantalóns? A min non me mires, non che teño nin idea. Son brancos, vermellos e elásticos e desapareceron. Déixame comprobar, pode que os puxese por erro. Non, eu non fun. Cariño, tes un caixón cheo deles. Pero non todos son os da sorte. Eses non me van a axudar a correr máis rápido ou saltar máis alto. Ah, aí están. Están embrollados coa manta de William. Ves? Estes son os da sorte. Meu Deus, esta manta bella non vai durar moito máis. Non te preocupes, cariño. Cuso os buratos, mamá, a dar de volta. Non che dixen que son os da sorte? Atención, clase. Agora as vosas exposicións. Quen quere primeiro? Eu, por favor, escollame a min. Olivia, tes algo especial que nos queiras amosar? Teño, sí. Os meus pantalóns da sorte. Nunca pensei que diría isto. Pero contanos algo máis sobre eles. Os meus pantalóns da sorte axúdanme a facer cousas abraiantes. Con vostedes, Olivia e os seus pantalóns da sorte. Maites, estes pantalóns son asombrosos. Un aplauso para Olivia e os seus pantalóns da sorte. Moi ben, grazas, Olivia. Podo ser a seguinte, señora Hogenmuller? Claro que podes, Francine. Deronme este trofeo por vender máis galletas que ninguén na miña tropa de pioneiros. Oh! A miña foto tamén estaba no papel. Moi impresionante, Francine. Pero as galletas gustan a todo o mundo. Algúnha vez fuchela mellor en algo, Olivia? Miña nai di que eu sempre son a mellor saltando a corda na familia e que son a mellor. Con vostedes, Olivia, a mellor vendedora de galletas do mundo. E eu son a mellor vendedora de chocolate do mundo e de galletas e son a mellor coloreando dentro das liñas e a mellor saltando pedras porque é moi difícil. Agora eu tamén son membro dos pioneiros. Vou vender máis galletas este ano. Que teñas boa sorte, Olivia. Grazas. William tenlle tanto cariño a esta manta, pero encolleu na lavadora. Penso que necesita unha nova. Toma. Aquí tes, cariño. Gústache isto? Non? Oh, vale. Que tal isto, William? Mira o que ten papá aquí. Non? Mira para aquí, Mira. Mira. E se dormimos? Papá, mañá vou vender galletas para a tropa de pioneiros. Antes de que mas compren todas, cantas caixas vas querer ti? Encántame o teu espírito, Oliviña. E a roupa dos pioneiros. Podesme dar 2 caixas de galletas. Iso é todo. Só 2. Olivia, non necesitamos lotes de galletas na casa. Ademais, para ser unha boa vendedora, tes que sair por aí fora e vender. Iso é o que fago, papá. Non, quero dicir sí, pero non só a familia. Vale, comprendo. Pero iso non inclúe a avoa. Ela non vive aquí. Vou na chamar a ver cantas caixas quere. Hola, avoa. Queres comprar unha caixa de galletas da miña tropa de pioneiros? De verdade? Vale. Anótoche 12 caixas. Grazas, avoa. Julian, grazas por vir a axudar. Preparada para vender galletas? Non dou atopado os meus pantalóns da sorte. Outra vez.
Mamá, e os meus pantalóns da sorte? Miraches no cesto da lavadora? Mireia, non están aí. Pois non puideron ir moi lonxe. Tan segura sobre iso, papá. Pero penso que podo conseguilos en os meus pantalóns da sorte. E se vou ser a mellor, deberías ir a empezar a vender. Vamos, Julian. A clave para vender lotes de galletas é ter unha boa estrategia comercial. Daquela que é o que vas dicir? Pois vou dicir... Que dis? E compra as miñas galletas. Vale ben. Grazas. Hola, Olivia e Julian. Que podo facer por vos hoxe? Verá, señora Casey, estou aquí para venderlle unha caixa de galletas. Oh, sinto, Olivia, pero xa lle comprei unha caixa de galletas a Francine. Vale, pois non pasa nada. Supoño que non lle podo pedir prestados uns pantalóns da sorte. Perdoa. Ah, non importa. Adeus, señora Casey. Sinto, pero xa lle comprei a Francine. Xa teño algunha, grazas. Déixeme adiviñar. Francine. Hai alguén aquí que non lle comprase galletas a Francine? Cariño, poida que atopes un lugar apartado para vender as túas galletas. Se cadra podo vender galletas no supermercado. Sí! Imagino o que Francine diría sobre a miña idea maravillosa. Por que non lle preguntas? Ai, hola, Olivia, sabes que? Eu tamén vendín todo. Vai, tes que facer moitas vendas se queres ser a mellor vendedora de galletas, Olivia. Vale, boa sorte e que teñas un bo día. Sinto. Non vendiches máis galletas hoxe, cariño. Papá, seguro que non queres comprar máis? Vale, Oliviña, vou comprar 6 caixas. Grazas, papá. Vaya, vender galletas non é tan fácil como pensaba. Mira o que encontrei. O teu osiño de peluche vello. Non o vía desde había unha chea de anos. Penso que podería tranquilizar a William. Non sei, estás segura de que é grandiño abondo? Se cadra eu podo coidar dele un cacho. Oh! Os meus pantalóns da sorte! Toma, William. Olivia, que ben que lle deas a William os teus pantalóns da sorte. Non pasa nada. Coido que os necesita máis que eu. Ai, por fin paz e tranquilidade por aquí. Eses homes traballaron todo o día. Tes razón, así foi. E seguro que teñen moita fame. Grazas. Non sei se fun a que máis vendín, pero fixen o mellor que puiden e vendín as miñas galletas. Non o puideches facer mellor. Bo traballo, Olivia. E conseguinos en os meus pantalóns da sorte. Olivia, escolle 2 libros para esta noite e ordena o resto. Foi un día moi duro. Pois sí que o foi. Pero cando levaba os meus pantalóns da sorte, ti líasme 4 libros. Onde irán os meus pantalóns? Ah, claro, deillos a William. Se cadra chega a devolvermos. Non. Por que non les ti 2 e eu outros 2? Está ben. Regra número 34. Ás veces os teus pantalóns da sorte dan máis sorte da que ti pensas. E a princesa comeu a piña encantada polas bruxas.